Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana recibiremos a actriz Maica Braña e a cantante e presentadora Tamara Pérez. Ademais, buscaremos un fogar para un gatiño cego que agarda por unha familia no refuxo de animais de Cambados. O desta semana será tamén un programa moi festeiro porque estaremos na Festa do Mar de Poio no San Bartolomeu de Noia, onde entrevistamos a Ana Guerra, e tamén na Festa da Caña e Anguía de Valga. Ademais, ímonos coar no concerto de Manu Chao en Cambados. E se isto fose pouco, arrancamos dende o noso set musical con Juanma Lorenzo. Comezamos. Que tal, Dani? Pois hoxe non nos movemos dende Sanxenxo porque temos un cantante que ven dende Portonovo, Germán Prieto. Que tal? De Portonovo, de ao lado, casi nada. Bueno, Germán, pois contanos, como che vai? Bueno, eu realmente son un guitarrista toda a vida, pero hai 2 anos decidín cantar as miñas cancións solitario e non as cantar a outros. E do 2020, en febreiro, empecé a gravar. Bueno, hubo un pequeno percance en marzo, como sabe todo o mundo, que me retrasou, pero por fin, recentemente publicou o meu primeiro disco solitario, Salto Vacío. Que che levou a facer este cambio? A deixar a... Bueno, non deixache a guitarra, pero si a engadir o cantar. Porque antes estaba acostumbrado quizás a facer as cancións para cantar a outro, pero sentía a necesidade de cantar as miñas propias cancións, a facer as letras, e ter de unha maneira, creo, control do todo o proceso creativo. Como son esas cancións que escribes? Bueno, creo que diría que son 10 cortes de tintes pop rock, hai partes que en galego, outro en castelán, depende do tema, quizás hai un par de temas ao final que son de corte tipo blues, pero en general lo definiría como estilo pop rock. Polo que vimos tamén a pandemia influiu moito nas túas letras, pode ser? Influiu en algunha, precisamente no tema Camiñar, que é o segundo que vai a tocar. Ese foi o primeiro tema que fixe no confinamento, que se escreveu. Pero bueno, non sei se refleja máis que no contenido das letras, quizás que fixera uns temas de tipo acústico, quizás no que foi o período de confinamento, non tan eléctricos, quizás os que foron escritos nese período. Bueno, non hai moito tempo, recentemente acabas de publicarte un novo disco, Salto al Vacío. Moi recente, xa está nas 2 plataformas e, bueno, por ahora a cousa va ben. Bueno, pois perfecto, entonces imos a escoitarte. Moi ben. Esta vez será lo que yo diga. Ya cicatrizó toda la herida. Sé que no está bien lo que yo hago. Huyo sin mirar de un mundo extraño.
Bueno, dentro duns minutos imos coñecer a Wonder, a un gatiño cego que agarda por unha familia no refuxio de animais de Cambados. Antes imos ir a Tapoio, en concreto a Tacombarro. A localidade volveu ao pasado cun encontro de embarcacións tradicionais que se celebrou no marco da Festa do Mar. Por ali estiveron os nosos compañeiros Carlos López e David Costas. Hoxe en verán viñemos ata aquí, ata Tacombarro, a Festa do Mar. Así que nada, imos a ver un pouquiño das súas regatas, imos a ver que ambiente hai por aquí. Levamos vindo bastantes anos e a verdade é que moi ben. Pues nada, muy bonito. Estamos aquí de paso porque estamos haciendo una ruta por Galicia y la verdad que está muy bonito todo. La verdad, y muy bonito, bien organizado. Y bueno, pues ahora con ganas de navegar. Estáis aquí en primeira fila, supoño que vamos para ver a ver quen gana e todo o rollo. Home, claro, xa movemos a mesa, deixáronos, o sea que estamos aquí en primeira línea. Nada, disfrutar da regata. Moitas gracias. Eu veño do Grove, De que asociación? de Amigos da Ornameca. Nós, como a todas as asociacións daqui da ría, procuramos pois que manter os barcos adicionales, depende da tipoloxía de cada ría. As nosas son as dornas de tope e xeiteiras, pois que non morran. Como asociación, que o que facedes? Pues como a todos, conservar embarcacións tradicionales, navegar en elas, participar en actividades como a que estamos facendo nos aquí hoxe, intentar que o patrimonio marítimo siga vivo, siga estando presente nos portos. Festa do Mar, Dornas, ¿qué te está pareciendo? Hombre, muy interesante, puesto que es una manera de conservar el patrimonio de nuestras rías. Los barcos son impresionantes. Yo llevo siguiendo y patrocinando tres Dornas en este momento y la verdad que es impresionante. Pues mira, justo estaba diciendo a mi compañero que quería yo comprarme un barco, un velero o algo. Estaba vendo solo as últimas Dornas entrar. Espero que o pasarán ben, ao final o vento está estupendo para regatear. Estamos aquí cos ganadores desta competición. Vamos, vento, que tal? Como foi todo? Foi un día moi bo de vento e foi unha regata moi entretenida. Xa levamos 30 anos navegando os dous xuntos, pero como este ano a verdade é que facía tempo que non quitábamos tan bons resultados. Aquí cos do Nécora, como quedamos? Bueno, bastante ben. Segundos, non? Sí, de segundos. Como se presentaba a regata, ainda fixemos boa regata. Foi fácil? Fácil non. Se fora fácil, ganábamos os primeiros. Pero fácil non é. E como te despistes, quedas atrás. Terceiros, que tal a experiencia? Pues moi ben, a verdade que o sitio é maravilloso para facer regatas, porque todo libre, tes cancha para facer queiras e tal, entonces o espectáculo de terra é maravilloso. Algún truco para que poda correr un pouco máis? Bueno, eso... A pintura... No, practicar, no, para nada. Eso é practicar, ter a dorna lista, todo en orde, os seus cabos, todos os que teñen que ter, ben preparada, ben pertrechada, e practicar. Sair ao mar, izar a vela e bolinar. O barco non é o máis importante, a tripulación, a pericia, a estrategia, saber os roles do vento, as mareas, o sea, todo influe un sume e sigue de pequenos detalles que che fan estar aí arriba. A parte de regata, hoxe que máis se vai a ver aquí en Combarro? Bueno, a parte da regata da Copa Morling, temos a concentración de embarcacións tradicionais de Combarro. Nos vimos desde Bouzas nunha dorna xeiteira, unha dorna de 7,5 metros, das que antiguamente se utilizaban para pescar a xouba o xeito. Moi contento de estar de volta aquí para navegar esta tarde con tan bo vento e tantísimos barcos que vexo agora. E agora a disfrutar da Festa do Mar aquí, non? Por supuesto, por supuesto. A festa é metade no mar, metade en terra. No mar pasa sede e na terra afogamos.
Bueno, a pandemia fixo que nos últimos tempos o número de mascotas aumentase. Nos últimos 2 anos incrementouse nun 44% o número de cans e gatos domésticos, pero a volta á normalidade está propiciando agora que, como consecuencia dese incremento, agora o que aumenten son os abandonos, un problema que tamén nos afecta aquí na nosa contorna. Recibimos a dúas das responsables do Refuxio de Animais de Cambados, a Sonia Gómez, moi boas, e a Olga Costa, moi boas, que ademais non vides soas porque trouxechedes hoxe un gatiño moi especial que se chama Wonder, non, Sonia? Sí, correcto. Estades buscando unha familia para este gatiño, contanos. Sí, estamos buscando unha familia responsable, xa que, bueno, apareceu abandonado, é un gato maravilloso, cariñoso, super independente, estamos buscando eso, xente responsable que este disposta a darlle unha vida feliz. Bueno, pois eu estaría encantado en que, grazas ao verán, conseguísemos un fogar para Wonder. Olga, como podemos facer para poñermos en contacto contigo, se temos aí algún espectador que teña interese en adoptar a este gatiño? Pois chamando 689 91 87 55 ou poñerse en contacto a través das redes sociais ou correo electrónico info@refugiocambados.es. Bueno, poden ver tamén aí nas súas pantallas esas vías de comunicación co Refuxio de Animais de Cambados. Imos falar, coñecer un poquinho máis o traballo que desenvolven neste colectivo. Comezo contigo, Olga, preguntándoche un pouquiño por como está agora mesmo o refuxio, porque normalmente, por desgraza, o refuxio noticia pola saturación que sofre. Non sei como vos atopades agora mesmo. Nos estamos, bueno, pendente de algunhas adopcións que aliviaranos algún canil, pero sí teño que decir que estamos casi ao completo, vale? O que tema cans, hai adopcións, hasta agora levábamos os anos que tiñamos un nivel de adopcións máis alto que recollíamos, pero agora volven a ver, como outros anos atrás, volven a haber máis recollidos de animais que adopcións. Entón, bueno, estamos trabalhando a iso. Para que a xente se faga unha idea máis ou menos con cantos animais, cantos cans, tamén cantos gatos, porque tamén tendes un pequeno departamento, non? Onde coidades aos gatos. De cantos animais estamos falando? Pois estamos falando ahora mesmo de preto de 200 cans no que vai de ano, e 230 gatos do que vai de ano. Vamos, pensar que nos non temos instalación para os gatos, que todo dependemos da voluntad da xente que nos bote unha man e faga a casa da acollida para encontrarlle casa, e decir que preto de 180 gatos encontraron casa. Entonces, para nos, o que este ano. Entonces, bueno, pois é un traballo bastante bo, porque pensar que son moitos animais, moitos gatos que o que están sufrindo ahora mesmo, en diferencia de que son seres vivos. Bueno, ese dato que dicía ao comezo, ese incremento a nivel español do 44% nos últimos 2 anos de mascotas, de animais domésticos, cans e gatos. Non sei se no voso caso tamén estades detectando un incremento agora dos abandonos, agora que xa todo volveu máis ou menos á normalidade, se a xente comeza a desprenderse precisamente deses animais cos que se fixeron durante a pandemia. Hai moitas chamadas de xente que se quere desfacer do seu can ou do seu gato, vale? E gatos e cans que teñen pouco tempo con as súas casas, 2, 3 anos ou 4 como moito, que desfacerse deles. E despois hai xente que, bueno, pois que decide a opción de coller e deixalo tirado. Chegaron a Cambados, pois, aumentouse moitísimo o abandono este mes de xullo e agosto en comparación cos últimos 2 anos, pois vou a dicir, pero un 44% non, pero sí un 60% de animais abandonados neste mes de xullo e agosto que non tuvemos nos 2 anos anteriores do COVID. Entonces, bueno, o abandono notase que abandonos na carretera, na autovía, nas praias. O último que recollemos foi na praia do Terrón, encontrou nunha rapaza, tiña cigarrillos apagados por toda a cara, as orellas, todo o corpo cheo de cigarrillos que llevaban apagados. É un can que non chegaba ni un ano de vida, entonces foron de vacacións, foron á playa e aí o deixaron. Claro, xa é terrible que alguén non pense en abandonalos, máis aínda abandonalos con saña, non? Ou, por exemplo, como ti decías, non deixalos nunha autovía, nunha estrada xa para que o desenlace sea o peor dos posibles, Pero xa non é que podan falecer o animal en cuestión, é o accidente grave que pode ocorrer e as consecuencias máis graves que podan ocorrer. Para min o abandono, o maltrato animal, tanto é maltrato ou abandono en persoas ou animais. O maltrato non debe de existir e, por desgracia, eu pensaba que coa pandemia íbamos a mellorar, íbamos a ser ter máis empatía, ser mellor persoas, pero he comprobado que non. A verdade que en ese sentido sí que temos casos moi graves ahora mesmo
judicialmente casos de maltrato que levaba tempo sin velos. Bueno, comentabaste agora, non, ese incremento dos abandonos que se produce especialmente nos meses de verán, porque claro, a mascota fai compañía cando é inverno e cando estamos na casa, pero chega un momento que a xente pensa que non é un membro máis da familia, que molesta cando marchamos de vacacións, é por iso, non, que se producen moitos estes abandonos. Sempre tuve miñas contradicciones porque nunca creín que a xente facer eso. Bueno, en Cambados é verdad que aumentabas un poquinho o abandono, pero non era tanto como en outros lugares máis turísticos, pero que o deste ano non é que vou decir, pero volvemos a datas de fai 10 anos, non famos falando que volvemos a datas de fai 4 anos ni de 3, é que estamos vendo as datas de fai 9, 10 anos. Eso que fai que nos planteemos que o animal é un membro máis da familia, non é o teño porque durante o COVID fixome falta para sair, e agora que quero viaxar desfágome del. Eu creo que a adopción é algo responsable, alguén que adopta un animal, nadie lle obliga a adoptar un animal, teño que ter... Pero é algo voluntario. É algo voluntario, non che vale que adotes un animal agora no refugio e dentro de X tempo devolveos, non, ti cando adotas, adotas. Non para telo cunha cadea nun pescozo, porque eu nos cando damos un animal en adopción cubrimos un cuestionario e unha pregunta que facemos era onde iba a estar o can cando eles non estuveran na casa, pois cunha cadea ata debaixo dun piorno. Vale. Claro. Entonces son cosas que nos... Primero, a cadea está... Primero, realmente non vamos a dar un can para que salga en unas peores condiciones que o que vive no refugio. No refugio está, ten atención, sale paseo, non viven cadeados, ten todas as atencións necesarias. Pero que me vai dicir a mí que, como fai pouco, ela foi a un domicilio e atopouse un can pequeno atado nunha cadea debaixo dun piorno, morto, sen levar semanas sen comer, sin beber. Vale, entonces, eso é o que nos genera angustia, que cando a xente pide adopción, a veces non é consciente de que o animal, a adopción é para toda a vida, non é... Sí, que non é unha planta que tamén precisa cuidados, pero neste caso son cuidados diarios e moitos, ademais. Claro, xente que ten un neno que é sempre preñada, pois, tengo preñada, non quero neno, non vou ter un neno e non quero o can. Entonces, son moitas concluyentes que, bueno, den ese marco de o abandono. Parece mentira, non? Que tanto que levamos tantos anos que por exemplo, no voso caso, que levades concienciando, que a xente siga sin tomar conciencia, non? De todo isto, que sigamos vivindo casos, como por exemplo, que me contabades agora fora de cámara, deses 3 gatiños que apareceron abandonados dentro dunha bolsa de plástico, non? Dantescas, xa empezamos a mañán, xa, a primeiro da mañán, cun aviso, fomos a recollelos, e, bueno, dantesca. É que, de verdade, a veces, é que o ser humano é miserable, é que, de verdade, non saben a impotencia que nos intentar sacalos adiante, dalle de comer, e cando te levantas cada 3 horas, mitad da noite, o gato xa está falecido. Ese é algo moi frustrante, moralmente fainos moito dano. Bueno, comentabasme, Olga, o incremento do número de abandonos, ademais con ese dato que nos aportabas preocupante, dende logo. Non sei se agora mesmo neste contexto como está o tema das adopcións, se está baixando o número de adopcións, se está aumentando, como está un pouquiño a outra parte, non? Por unha banda os abandonos, agora preguntoche polas adopcións. Van ben, ocurre que a veces hai adopcións que nós temos que denegalas porque supuestamente para nós non é o fogar adecuado, nos vemos que animais solicitan, pensamos ese animal é un cachorro, a mellor xente maior que non pode ter paciencia para ter un cachorro, despois un animal que necesita moito exercicio e vai para vivir unha casa con moito sedentarismo, sempre valoramos moitas cousas a hora da adopción. Hai solicitación a adopcións, pero tamén a veces denegamos adopcións, non vamos a decir que todas son positivas. A ver, a pregunta é ben sinxela, por que adoptar, Olga? Por que adoptar e non mercar, por exemplo? Primeiro porque salvas unha vida, vale? A mí un animal, por moito que o merquen, dame o mismo cariño, o mismo afecto o mercado que o adoptado. Eu que necesito é un apoio emocional, un cariño. Eu, por exemplo, levo 2 meses traballando, como todos os anos, na prisión da Lama con animais con cans. Este ano metemos gatos no programa, a empatía que transmiten os animais, as internas que están dentro do centro, e que nin a psicóloga ali entendía como podíamos chegar a situación de cada unha tan rápido cando eles lle custa un poquinho máis, non? A verdade é que é moi bonito ver como os animais consiguen moito máis que as persoas. Eso non se merca, eso gáñase co corazón. E outra das razóns, no meu caso persoal, que tamén teño un gato rescatado, un gato abandonado, Z chamase,
como lle cambia a cara? Como lle cambia a cara logo de pasalo mal na rúa, de pasalo pois pasando fame, tendo, bueno, pois as peores condicións posibles, con parasitos, etc. Como a medida que vai recuperando o benestar, como lles vai mudando a cara e o agradecidos que son despois. E que son de por vida. O animal que ti salvas, eu teño animais que pasaron moitísimo tempo comigo mentre se foron adoptados e venme pola rúa e veñen a buscarte. Veñen a buscarche, é que é increíble a empatía e agradecemento que son os animais, pero son agradecidos de por vida, non é solamente mentre se acordan, non, eles acórdanse sempre. Teño na mente un caso que cando fun a Alemania fai uns anos, antes do Covid, e o primer can que foi para lá adoptado, marchara daqui de un decomiso de animais na rúa, e iba cego dun ollo. Foi o primer animal que marchou para a Alemania a través nosa. Cando eu fun a velo, levaba 9 anos en Alemania, cando eu visitín. E chamino, pirata, e pirata non veo sen tamiña. Dixo, bueno, 9 anos é normal Moito tempo, claro. que é moito tempo. Pois aos cuestión de 5 ou 6 minutos a trufa empezou a mover, botou a carreira, subiu encima miña e quedamos os dos no chan. El comeño mabicos e eu chorando de alegría, a dona chorando de alegría, porque ao final, depois de un tempo, debeu ser que non sei, o cheiro, algo recordou, e veu correndo, e de verdade foi a cousa máis bonita que podes decir, claro, porque xa fala alemán, xa non fala galego, xa 9 anos, e sin embargo ese cheiro, esa trufa que empezou a moverse, e veu correndo e empezou a comer máis lágrimas, e, bueno, precioso. Entón, o primer can que viña Wonder reclamando protagonismo, que veo por aquí xa chama a atención, porque claro, que estamos a buscar ese fogar para Wonder, recordamos, ellos teñen en pantalla ese número de teléfono e tamén esa dirección de correo electrónico, que se poden poñer en contacto co Refuxio de Animais de Cambados. Ti, Sonia, fuches a veterinaria que coidaches e que recuperaches a Wonder, porque viña nun estado lamentable. Contanos un pouquiño cal é a súa historia e como chegou o Refuxio de Cambados. Pois Wonder apareceu abandonado no medio do monte, donde estaba tuveron que tirar, porque estando completamente cego non podía chegar por si mesmo ali. Unha chica que pasaba pola zona deuse conta da súa presencia e bueno, recolleuno, trouxonolo, e os olliños estaban en moi mal estado. De todas formas, intentamos recuperalos, intentamos mediante tratamento ver se non facía falta enuclear os dous olliños, porque bueno, sí que un estaba xa para quitar, pero intentamos que o outro pois fora para poder recuperalo. Non foi posible, houve que quitarlle os dous olliños. Nada, desde o minuto cero o gatiño adaptouse perfectamente á súa nova situación. Bueno, coa axuda de dous gatiños que temos en clínica, empezou a sair un pouco da súa xaula, a pasear e bueno, hoxe é un gato completamente autómata. Como foron eses traballos, ese traballo que tiveches que facer ti para poder recuperalo, para que agora sexa, como ti dis, un gato autónomo, logo desa operación a que llevo que quitar os ollos? Claro, pois logo desa operación, unha vez que rematou o período de tratamento que estuvo na xaula, porque claro, había que vixiar que os puntos non se caeran e demais, bueno, empezamos a soltalo un pouco pola sala de hospitalización para que empezara a caminar un pouquiño, a asociar un pouco o que era, digamos, o seu hábitat nese momento, e bueno, pouco a pouco deixámoslo salir xa hacia fora, co arnés, como ben dixo Olga antes, sempre co arnés, porque ten que estar vixiado, non vai a ser pois que haya calquer estímulo que o asuste, pois polo menos telo controlado. Bueno, xa che digo, coa axuda de dous gatiños da clínica, pois foi empezando a sair ao xardín, vigilado sempre, e bueno, hoxe en día xa trepa hasta as árbores. E tratándose dun gato cego, no caso de que haxa algún espectador, que eu confío en que haxa algún espectador que chame ao Refuxio para adoptar a Wonder, sendo un gato cego, necesita algún cuidado especial ou pode vivir con completa normalidade como... Pode vivir con completa normalidade. El é un gato que, en canto se ve solto nun sitio, camina con moito cuidadiño, xa vedes que camina despacio, cando chega a un sitio novo, tantea ben o sitio, ve por onde pode chocar, oriéntase moi ben cos seus bigotiños. Toca, por exemplo, poñer aquí a man, non? Que chega ata chocar. Claro. E bueno, oriéntase moi ben, simplemente pois ter cuidado con el no sentido de pois que non haya unha altura da que poda caer, escaleiras e demais, ande que bueno, é verdad que na clínica onde o temos sí que baixa e sube as escaleras perfectamente el solo, o que pasa é que xa controla as dimensións das mesmas, pero bueno, ningún cuidado especial, simplemente pois vigilalo un pouquiño cando salga. E por exemplo, evitar que salga á rúa, porque claro, hai estímulos e hai problemas que non vai a recoñecer os coches, outros cans, que además teñen medo os cans, xa de lexos sinta a vibración deles e xa os seus bigotes xa lle din peligro
Entonces, bueno, é curioso, é verdade que ver un gato que pasou de ter vista non tela, como se... non, Sonia? Como... Sí. É unha pasada porque é un gato que, non sendo porque non ten ollos, ves un gato completamente normal cando te cruzas con el, vamos. Por exemplo, algunha familia que xa teña algún gato na casa pode convivir con outros gatos ou ten que ser unha familia que non teña máis gato que Wonder? É un gato do máis sociable, o sea, nunca tuvo ningún mal gesto con ningún outro gato, encántalle a compañía, e bueno, o que sí, con cans, sí que se asusta bastante, normal, vale, o sea, son animales moito máis grandes, huelen distinto, e asústase porque non ten olliños para saber onde están en cada momento, pero non sendo eso, con gatos, de maravilla. Bueno, Wonder é un dos exemplos, un dos residentes agora mesmo no refuxo de Cambados. Moitos ou a maioría dos animais, Sonia, chegan en estado lamentable e sodes vos ali os que traballades arreo para a súa recuperación. Supoño que é moi difícil, pero tamén despois logo moi gratificante, non? Sí, exacto, sen duda que é moi duro a veces os estados nos que chegan moitos dos animais, de verdad que a veces pois hasta apetece tirar a toalla porque por máis que loitamos contra o tema do abandono, do maltrato, aparecen novos e novos casos, ás veces moito peores que os anteriores, o sea, non é que a xente pouco a pouco se vaya rebaixando, digamos, o nivel de maltrato, non, sino que aumenta. E, bueno, a veces, pois, agota mentalmente, pero sí que é moi gratificante, como ti dicías, ver como melloran, como perden o medo, como socializan e como xogan. Son super agradecidos. Bueno, pues insistimos a ver... Solamente decir que cando o animal chega en moi mal estado, e parte, despídese, a nos paixonos un cachiño con el, choramos con el, acariciámoslo, porque ao final somos o único aliento que lle queda nese momento, nese intre de despedirse da vida, algo que a nos moralmente afectanos tamén moito, porque ao final somos humanos e temos sentimentos igual. Entonces, recalco que o maltrato, tanto a persoa, ao animal, ten que ser radicado na nosa sociedade. Sei do que falamos porque ainda onte pasamos moi mal nun caso de maltrato e hai que parar os pés, volvo a repetilo, o maltrato non leva a ningún lugar. Dende logo que sí, que hai que seguir concienciando e niso estades tamén, entre outras moitas tarefas aí no refuxio de Cambados, que por certo leva aberto dende ano 1999, xa choveu, cantos anos hai de traballo. Cantos animais, cantos cans, cantos gatos pasaron por esas instalacións e canto cariño lles dechedes, non? E cantos cabalos, que tamén temos certo, cuidado, que xa agora temos cabalos, xa vamos ao progresado, non, moitos animais, moitos cans, moitos gatos, moita xente que pasou e que va a pasar e pasará, todos somos un equipo, somos unha familia, sempre decimos a familia do refuxo para o que faga falta, somos apoio moralmente cando uns necesitan máis apoio que outros, porque os que estamos en primeira línea, como digo, cando vemos o maltrato tamén nos afecta, porque nos gustaría nos salvar a todos e non podemos. E sí que nos gustaría sempre transmitir, educar os valores a todas as generacións. Por exemplo, na clínica os gatos non hai neno que non viveña a visitalos, acariciar, a xogar con eles, xa os buscan. Onde está Paolo? Este verán había turistas que viñan a buscar a Paolo e viñan, onde está o Paolo? Onde está Paolo? Paolo é o noso gato terapeuta que visita as residencias, pero na clínica é un muñeco, ¿no? É un muñeco. Foi o que vai enseñando a todo o mundo, que vai entrando, como hai que acariciar, como comportarse. Ahora, no COVID adherouse o house, queimado con alquitrán todo o corpo, íamos a tirar a toalla, ao final non a tiramos, alégrome de non habela tirado, é o compañero perfecto. E cando chegou este, día, bueno, a que se vai a liar, nada, enseñaronlle todo. Entonces, eso que digo, que nos dentro da clínica tamén facemos esa... para os nenos que veñen, queren xogar con eles. Hai nenos que non teñen animal na casa, pero que queren acariciálo, xogar. E acércanse ali un momentiño, acariciano, porque hai un xardín. É maravilloso. É que a xente veña a buscalos e pregunten por eles. Bueno, pois nos o que estamos a buscar é unha familia para Wonder, xa saben, aí teñen ese número de teléfono e esa dirección de correo electrónico, se te parece tamén o recordamos para que a xente poida apuntar, Olga. O teléfono 689 91 87 55 e o correo electrónico info@
refuxiocambados.es. Bueno, pois a min xa ben me poden creer, faríame unha ilusión tremenda que grazas ao verán Wonder atopase unha familia que o coide como se merece. Estamos xa rematando a entrevista. Vamos pasar as copas, xa sabedes que aquí é tradición no verán. E nos como cambaresas, máis Por todavía. suposto, é verdade. Así que para Wonder non temos, pero temos ali auga tamén preparada por se necesita agora. Así que se vos parece, brindamos por todo o vosso traballo e por Wonder. Moitas gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Xa estamos de volta no verán, imos agora coa nosa axenda de lecer con algúns dos principais eventos pros vindeiros días. Comezamos en Vilaxoán co Revenidas. Do Revenidas o Canteira Fest de Vilaboa. O festival está pensado para facer gozar a mocidade da localidade, aberto, por suposto, a un público amplo e familiar. Do seu cartel de edición deste ano salientamos as actuacións de Tanxugueiras, Flow do Toxo, Blues do País ou estes que estamos a ver, Jinetes del Trópico. O festival celebrase nun lugar moi orixinal, a Canteira de Paredes. Ademais da música, a organización impulsa varias actividades paralelas, con postos de artesanía, zona gastronómica e coloquios, todo baseándose en valores a prol da igualdade, o ecoloxismo, o respecto aos animais ou o fomento da nosa lingua. Que che diga que sí, pero desta volta non me colles a mí. E Amancio Prada visita o Concello de Noia. Marinero que la guía diciendo viene un cantar que la... O compositor actuará nesta localidade o 4 de setembro ás 9 da noite. O concerto vaise celebrar na igrexa de San Martiño con entrada de balde. A actuación enmárcase dentro dun ciclo que está organizando a Xunta. 4 concertos de Amancio Prada noutros tantos espazos monumentais. O artista ofrecerá un recital dedicado por completo á vida e obra de Rosalía de Castro. Ademais de en Noia, o día 3 de setembro vai actuar en Agolada e xa estivo tamén no Mosteiro da Armenteira en Meis e en Santiago de Compostela. Bien oiréis lo que dirá por tu vida. En Noia quedamos porque a localidade viviu por todo alto as festas do San Bartolomeu. Houbo de todo, con moita música, coas orquestras e os concertos de Gisela e Ana Guerra, coa que puidemos falar un anaco. Tamén moita gastronomía, coa empanada como auténtica protagonista. Polas festas do San Bartolomeu estiveron tamén os nosos compañeiros Matilde Vázquez e David Costas. Pois aquí nos atopamos, en Noia, nas festas de San Bartolomeu, que este ano, como podedes ver, veñen cargadiñas de xente, e cargadiñas de eventos musicais, de eventos religiosos e tradicionais, de eventos gastronómicos e de eventos deportivos. Imos a velo. Si me quieres no me hagas esperar por ti. No tenemos tiempo para perder así. Eu vexo que hai xente. As festas de San Bartolomé sempre tiveron moita xente. Moi ben, unhas festas fantásticas. Despois de estar 2 anos así parados, pues a verdad que moi ben. Muy bien, la verdad, después de tantos años, pues vendría bien unas fiestas así. Pues la verdad es que máis xente que nunca aquí nas fiestas, sí. Ben, hubo moita xente. E o día da París tamén. Ai, moi ben, como todos os anos. Todos os días vemos por aquí que hai, por lo menos. E como foron estas festas? Ben, pasámoslo moi ben. Bueno, unha tarde estupenda. O sábado sempre é estupendo. E sobre todo cando hai actuacións, verdad? Ou algo cunha festa como... Os de 2 anos, pois é unha maravilla. Que é a primeira vez que vides as festas de Noia? Non, xa levamos vindo desde pequenos. Entonces entendo que che gusta. Sí. Eu son de Armenio e levo xa 8 anos aquí e sempre veño ás festas de Noia. Gustan? Gustan? Moitísimo. Siento que tu cuerpo
cuerpo tiene algo, no es normal, no me deja decidir, no me deja respirar. Eu penso que vai a merecer a pena. De feito, estamos esperando xa solo por eso. Eso vos iba a dicir, vos que sodes máis, de Gisela ou de Ana Guerra? De Gisela, eu por edade Gisela, el tocalle máis Ana Guerra. Entonces eres como a min, Sí, eu son da quinta de Gisela. As cousas como son. Muy bien, la verdad, unas canciones un poco inesperadas, pero está muy bien, bastante mejor de lo que queríamos. Yo vengo por Da Soul y Ana Guerra, porque me encantan. Yo más por Da Soul, que me gusta más, pero Ana Guerra también está bien. Me encanta. Ana Guerra, Aitana, me encanta. Te sentí a mi lado, me dijiste quédate y bailamos. ¿Cómo estás antes de nada? Bueno, pues expectante, porque al final de cada concierto el 50% es el público. Desde luego, y aquí estuvimos hablando con la gente, te puedo asegurar que tienen muchísimas ganas de verte. Qué responsabilidad, yo creo que preferían haberlo escuchado. Yo voy adelante y tú vas para atrás. Me gusta mucho venir a tierras gallegas, porque es verdad que venimos poco, deberíamos venir más, que desde aquí lo recalco, todo el norte se toca bastante poquito, que muchas veces se hace como más Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla y tal. Yo quiero venir más al norte. Siento que tu cuerpo tiene algo, no es normal. Durante los 75 minutos de concierto que vamos a hacer hoy, viajamos, nos metemos muy dentro del show, muy dentro del espectáculo, y si la gente consigue entrar con nosotros, créeme que durante ese ratito nos olvidamos de que el mundo sigue girando ahí fuera, y creo que nos hace falta, dado cómo está el mundo últimamente. Estuve hablando con gente del ayuntamiento y me decían que la gente de aquí además son súper respetuosas con sus fiestas. Si tuvieran que cogerse vacaciones se las cogen antes o después, nunca en el momento de las fiestas. Yo he tenido la oportunidad además durante la prueba de sonido de los músicos, yo me he ido un poquito por aquí por la plaza, me he estado tomando un café aquí al lado, y la verdad que la gente transmite una calma, una paz y un buen rollito. Dos de soubas, una de pulpo y una de bacalao. E cal crees que vai a ser a túa favorita? La de soubas. A mí gusta más de bacalao, de calamares, de samburiñas, e aí nos de toda moita clase. Vamos a probar, a ver, eu creo que garantizado, vamos. As panaderías boas que temos aquí na comarca, moi ben. Vos por que vos decantástedes? Pois por a de millo de berberecho. Suelen estar boas, además son panaderías de aquí que as fan moi ben. E de que vas a pillar a empanada? Pois eu de xoubas, e o meu marido de bacalao. Nesta senda do destino
A nosa seguinte convidada non ven de lonxe, pero xa ten andado un longo camiño na súa profesión. Ela é a actriz Maica Braña. Que tal? Como estás? Moi boas? Encantada de estar aquí en Sanxenxo no meu segundo fogar. Pois nos encantados tamén de recibirte aquí no Verán Verán. Dicía agora na presentación que xa levas andado un longo camiño. Se che parece, percorrémolo dende os inicios ata chegar á actualidade. Entón, pregúntoche por ese momento no que te decataches de que querías ser actriz. Cando foi iso? Pois por aí os 4 ou 5 anos, cando empecé no colexio e fixen a miña primeira obra de teatro e eu que era tan tímida, pois como que me protexía, no? Detrás dunha personaxe e dixen, isto é o meu, eu quero ser actriz. Claro, pero unha nena tan pequena, como se pode dar conta, non? De que eu quero refuxiarme nunha personaxe, como é posible iso? Que pensabas? Non sei se lembras daqueles momentos. Non me lembro, pero eu o que sei, o que lembro é a sensación, non? Porque ao final o que lembras das cousas, das persoas e todo son as sensacións, non? Que te levas. En este caso, eu sentíame feliz, absolutamente feliz. E despois volví a ser Maica outra vez, entón xa era rapaciña tímida que non falaba case con ninguén, non teño irmáns tampouco. Entón, o que me lembro é eso, da sensación de liberdade e de estar feliz. Eso sí. Supoño que lembrarás non destas cousas que nos aparecen, estes flashes que nos aparecen así pola cabeza, de algunha interpretación, non sei se cadra nalgúna obra no cole ou algo así, tes algunha lembranza daquilo? Pois mira, máis que iso, que non sei exactamente que obras non organizábamos por ali, pero sí que me lembro de que o que confiaba en min plenamente era o meu avó, o que eu chamaba Yayo. Sí. O meu Yayo e a miña Yaya, pois, porque teño 2 primos cataláns, e lle chamaban así. Facéndome unha espada de madeira no seu taller, non? Ele era militar, pero ainda así tiña un taller para traballar a madeira, as cousiñas, gustaballe facer moitas cousas, moitas manualidades. Entón, el dicía, ti vas ser actriz. E sei que me fixo a miña primeira espada de madeira para facer algo na obra de teatro que me tocara facer, que seguramente non era nin moito texto, ni nada, mellor pelexar e cousas así. Entón, sí, eso sí que me lembro, non tanto da obra en concreto. Claro, sí, está claro que non, iso que se soe dicir de que aquel que a segue a consegue, no teu caso ben estupendamente. Sí, pero tamén necesitas que alguén, quen sexa, alguén confíe en ti. Claro, porque xa non o faz a mellor por ti. Falo pola outra persoa. Ter esa seguridade, non, que te aporta alguén, non? É dicir, ti podes estar segura de que vas conseguilo, non? Totalmente. Bueno, e como foi? E despois hai que loitar moito polo teu sono, o sea, está claro que non te va chamar a porta e aparece aí o que ti queres, sexa o que sexa na vida. Está claro que tes que sair e loitar polo teu soño. Parte desa loita, non, é a formación, por exemplo, supoño que na mocidade xa comezaches, non, a formarte para cumplir ese soño. Como foi todo ese proceso? Foi moi duro todo ese proceso de aprendizaxe? Como viviches? Pois aparte de estar metida en todas as obras de teatro do colexio, da Inmaculada de Marín, despois no instituto tamén, non? Fundamos co profesor de filoloxía, de filosofía, co profesor de filosofía, fundamos un grupiño de teatro tamén no instituto, o que durou todo o bacharelato, tocou e tal, pois tamén facendo obras todos os anos, e despois na compañía de teatro de Arume de Pontevedra, pois tamén estiven así un montón de anos con eles, e aí, pouquiño a pouco, despois xa fixen un máster, un posgrado, fun a estudiar varios seminarios a Madrid. Claro que é unha profesión complicada, non? Para ir conseguindo esos papéis ata converterse, como é o teu caso, nunha actriz referente aquí no noso audiovisual, no audiovisual do país. Supoño que é difícil e non sei se ti crees que Galicia é un bo sitio para ser actor, para ser actriz. Bueno, aquí temos unha cultura audiovisual percorrido de moitos anos. A Televisión de Galicia é moi sólida, quizáis nos últimos anos faise menos ficción, pero é que tamén a audiencia está cambiando. A audiencia, a xente nova, as plataformas, o sea, temos que cambiar de forma de pensar, de forma de actuar, de como facer as cousas, porque este é un tren no que ou te subes ou non, ou quedas atrás. Agora mesmo as cousas estánse facendo diferentes en todas partes, pero sí que aquí é que
foi fácil ser actriz? Bueno, tardei uns aniños, porque a min eso de que vas pola rúa e de repente, queres participar nunha serie? Eso non soe pasar. A mí nunca me pasou algo así, ninguén, nunca, xamais me regalou nada. Claro. Nunca, e tiven que chamar e sigo chamando moitísimas portas, falando, escribindo a directores de castings, buscando repre, o sea, isto un no parar. Pero bueno, eu penso que se te preparas, non sei, se non decaes, non? Porque podes traballar, da igual, de camareiro, do que sea, pero tes que ter na túa cabeza o que queres realmente seguir loitando por isto, non abandonalo. Entón, ao final, sí que penso que o consigues. Ahora que comentabas, non, que estamos nun momento no que todo está cambiando no sector audiovisual, co tema das plataformas, etc. Dicías ti, é importante non perder ese tren, e crees que no noso caso, no audiovisual galego, no que ti traballas, estamos facendo ben os deberes, estamos enganchándonos, ainda que sexa aí a un vagón para non perder ese tren? A ver, parecía que non, pero é que agora estamos facendo Saudade de ti. Esta serie, bueno, pues está sendo un puntazo, estamos tendo unha audiencia brutal, e bueno, agora mesmo estámoslo facendo ben. Houbo hai un tempo en que non sei que pasaba, as series en prime time non se poden poñer tan tarde, a verdade é que non poden ir ás 11 e pico, porque a nosa audiencia, sabemos cal é, a xente, a esas horas está na cama, entón sí que hai que poñer a ficción, se queremos que funcione, pois a horas un pouquiño, ás 10:30, unha hora fantástica, 10:15. Entón, bueno, parecía que... Pero ahora, con Saudade de ti, sí que estamos reflotando isto un pouquiño. Bueno, dentro dun intre, preguntareiche máis cousiñas de Saudade de ti, pero claro, moitos dos espectadores que nos están a ver dirán, claro, esta muller era Sariña en Libro de Familia, despois en Pazo de Familia, tantos e tantos anos, mira, de tan só en Libro de Familia, 22 tempadas, nin máis nin menos, que se dice pronto, 22 tempadas dunha serie. Botas de menos a Sara, ou xa cando rematou todo aquilo, xa era o momento de dicirlle adeus? Era o momento. E bueno, boteina de menos, pois, sí, un tempiño, non digo que non, porque claro, formaba parte da miña vida, non? Pero bueno, foron, non sei, semanas, uns poucos meses ou así, despois dixen, non, hai que deixala marchar, non? Como un familiar o que tes que dicir adeus nun momento dado, pois era un adeus, non era un ata pronto ou a verse, non, tiña que ser un adeus e foi. Tantos anos, non, en Libro de Familia, despois en Pazo de Familia, todo un fenómeno naquel momento, porque tamén tiña moi boa audiencia, a xente estaba enganchadísima, todo o que pasaba en Santalla, se non lembro mal, era a localidade ficticia na que se desenvolvía a trama, e ademais no teu caso cunha particularidade que non só había un Braña no elenco desa serie. Contanos que máis andaba por ali. Pois o meu fillo real, Ansur, porque eu, bueno, fixen o casting no 2004 e aos poucos meses pois quedei embarazada. Non sei como foi, non buscábamos nada, pero as cousas... Estas cousas que pasan. Ás veces pasan. Bueno, nun principio o meu produtor, José María Besteiro, bueno, pois dixo que había que buscar outra actriz, que era un problema, ter un... Bueno, pois un embarazo, despois un bebé, o sea, e o pouquiño tempo, pois, díxome, mira, non, Sara, es ti, se me dis que todo vai ir ben, que non vas tropezar con ningún cable, que todo, pois vas ser ti. Dixen, non, seguro, vai ir todo ben, entón, nun principio pensaban en matar o neno. Ti tes 2 fillos, María e Pablo, nada, o terceiro morre, xa está, que nos anos 60 morrían moitos nenos, bueno, non pasa nada, e despois como que veron ya a cariña Ansur e dixo Besteiro, non, este neno non pode morrer. Non pode morrer, tes que traelo. Quen contaba 9 anos? Quen contaba? Nai e fillo compartindo tantas escenas, ademais. Eu penso que non hai
moitas actrices no mundo que compartiran 9 anos co seu fillo pequeno, o seu único fillo, vaya. Sí, dende logo é unha historia que quedará aí, non? Tamén Sí, no na hemeroteca. anecdotaria do noso audiovisual. Dicíamos, Sariña era unha personaxe moi boa, moi querida, ademais por toda a audiencia, pero claro, agora, como ti ben nos dicías, en Saudade de ti, cambiaron as tornas. A túa personaxe xa non é tan boa, a malvada dela de Castro. Tiñas ganas de cambiar ese rexistro de que che tocase unha personaxe, sí? Moitas, moitísimas, estou no disfrutando moitísimo. A ver, facer unha serie diaria, isto é unha maratón. O sea, desde a mañá ata a noite, isto é unha maratón, no tempo libre tes que estar ensaiando cos teus compañeiros vía videochamada de WhatsApp ou por Zoom, non tes vida. Traballamos pois case 2 meses e medio, 3. Pero ainda así, deume tempo a disfrutalo moitísimo porque era un personaxe a que lle tiña moitísimas ganas. É que non te pode pasar nada mellor no audiovisual que ser a mala, a mala da serie. E claro, que ten un mundo aí por pasarlle unha de cousas que bueno, xa veredes. É un luxo. Estou agradecidísima, quero dicilo desde aquí, agradecidísima a Voz Audiovisual por contar comigo. Mira, cales son os ingredientes para que unha serie, ademais diaria, este acollitando tan bo resultado? Porque claro, a xente está enganchadísima. Pois é que ten de todo, claro, como as boas series diarias ten de todo, vinganza, amor, desamor, celos, odio, rivalidade, poder, é que ten de todo, ten todos os ingredientes, bueno, non sei, contábamos ya con que podía ser, non sei, o éxito do verán e así está sendo. Ten de todo, a verdad que sí. Mira, hai unhas semanas viña tamén por aquí polo Verán a actriz Beatriz Serén, compañeira de reparto, e ademais últimamente, estes últimos días, estivo publicando nas súas redes sociais tamén, bueno, pues compartindo momentos, non máis alá das grabacións, momentos xuntas, etc. Como é a relación co resto de actores unha vez se apagan as cámaras? Porque polo menos con Bea vexo unha moi boa relación, e así co resto do reparto, como é? A ver, é que Bea máis eu somos amigas desde Pazo de Familia, non vou dicir desde o primeiro día, porque non, pasou un tempo ata que, bueno, porque xa coincidixe desde aquel, certo? Sí, en Pazo, perdón, non sei se dixen libro, en Pazo de Familia, e vivimos xuntas en Santiago e todo, que non é fácil, non? A veces compartir piso, entón é unha amizade que vende atrás. Pero é que, a ver, imagínate, explícote un pouquiño, non? Pola mañá traballa como unha familia, non? A familia do que teñen o bar, e a doutora e tal, e pola tarde estamos os López de Castro, a nosa familia, tal. Entón, desto que nos atopábamos nos cambios de turno, non? Na comida ou así, eu sempre dicía, do que me vou enterar pola tele, do que me vou enterar, porque claro, non sei o que gravamos, non sabemos o que gravan pola mañá, eles non saben o que gravamos pola tarde, e os capítulos, pois, ás veces dache tempo a ler o dos demais, ás veces as presas son terribles. Eses momentiños de compartir, que son pouquiños, ás veces en maquillaxe ou na comida ou así, que levámonos de maravilla, o sea, non sei, igual é que levamos pouco tempo, non, en serio, levámonos moi ben. Por que non? Por que non te vas levar ben? Claro que sí. Houve ocasións para gozar con Beatriz Serén, por exemplo, deste verán, tamén por aquí por Sanxenxo, que é un lugar que che gusta especialmente, non? Sí, bueno, porque temos aquí un apartamento, e sempre en agosto veraneamos aquí. Bueno, que che dicía, o meu fillo Ansur xa non quere vir cos seus amigos, pero non cos pais. Está nunha idade complicada. Claro, entón este ano viñemos pouco, pero estivemos pois a semana pasada, estivo Bea, sí, comigo aquí na miña casa, unha amiga de Rusia, un amigo de Madrid, outro de Oporto, fixemos aí un popurri. Un bo sitio para reunirse, para descansar e desconectar, non? Este é maravilloso. Como é o concello de Sanxenxo. Sí. Pero mira, ti és de Marín, tamén hai ben pretiño aquí de Sanxenxo, aí o temos ali ao fondo. Contame un pouquiño cal é a túa relación con Marín, porque continúas, non, vivindo en Marín, non? Sí, de toda a vida, a non ser que, bueno, pois agora que gravamos en Coruña, pois sí que estiven vivindo en Coruña, pero son dali de toda a vida. É un gusto poder vivir no sitio no que naceches, non? Claro, sí. Bueno, eu penso que os que, a ver, eu como actriz, pero tamén hai grupos de música, de folclore, de gaitas, bueno, pois hai pintores,
Entón, os artistas que vivimos e que somos de Marín, penso que somos bastante apreciados. Creo que ninguén é profeta na súa terra, pero bueno, non sei, penso que temos moi boa relación con todo o povo e bueno, a xente, o que é sair nunha serie diaria é tremendo tamén, xa che digo, porque estar nas casas da xente todos os días, de domingo a xoves. Entón, agora estou nese momento en que todo o mundo non sexas tan mala, non trates así o teu marido, pero é que me foi infiel. Da igual, como que é igual? O sea, cosas que non se poden perdoar. A xente vai me parando e dicindo É cousas. unha maravilla, claro que sí. Todo o día polo povo, pero eu estou feliz. É unha maravilla. Bueno, pois se te parece de Marín, imos pegar un chimpo ata o Concello de Valga, porque a localidade ven de celebrar unha nova edición da Festa da Caña e da Anguía. Non sei se ti es moito de caña, moito de anguía, se cadra máis de caña que de anguía. Son dous platos complicados, A anguía proveína, se te digo onde, en Xapón. Bueno, pois mira, non hai que marchar tan lonxe para gozar deses platos. Imos ver de contado esa reportaxe na que imos facer un resumo de todos os actos e eventos que se organizaron nesa localidade, pero antes, claro, temos que despedir a nosa convidada, Maika. Foi un placer terte hoxe aquí connosco no Verán, que sigas gozando das Rías Baixas connosco e colletando tantos éxitos aí en saudade de ti. Temos que brindar para poñer aí o broche de ouro a túa visita ao programa. Un auténtico placer, graciñas. Moito traballo, longa vida. Que tal, Dani, amigos de Verán? Aquí estamos nas festas de Valga, na festa da anguía e da caña do país. Unha festaza tremenda na que, bueno, a parte da anguía, mostran tamén as cañas que fan diferentes xentes para aquí, para mostralas, para ver cal é a mellor caña de todo ese concurso e demais. A parte de show cookings, para ver como se fai as distintas formas de facer a anguía, de todo, vamos, vades ver, a parte unha verbena espectacular, o sea que nada, deixo-vos para que a vexades. Bueno, pois aquí estamos cas tapas da anguía, estamos aquí en Valga, vamos polos bares probando porque hai un concurso, como podedes ver, un concurso de tapas da anguía. Igual non vos enseño todas porque se veño a comer agora cada unha a mi madriña. Mentras chegamos a outro bar, a ver se vemos aí uns vídeos que temos aí dun show cooking que están preparando aquí en Valga, espectacular, con cousas da anguía, cócteles e demais, xa veredes. Bueno, amigos, xa estamos de volta, de ahora sí que estamos no día da festa grande, e entón hoxe temos de todo, temos actividades, teremos, bueno, probaremos as cañas e sobre todo verbena. Vamos ter verbena tamén, o sea que hoxe é o día da festa grande, vámola a aproveitar a tope. Eu xa collo así, Isto ponse moi bonito nunha tapa e tal, todo o que te queres. Pero isto directamente así da cociña, hai que soplar, non? Por si acaso. Ten anguía e cebola caramelizada, nada máis. Pa que... Buenísima. Vamos a falar con este home que ao mellor sabe. Eu probei a frita. Probou a frita usted? No, todavía no. ¿Qué tal? ¿Buena, no? Muy rico. ¿Probaste la hamburguesa también? Ahora vamos, sí, también. Ya he probado. Oye, ¿qué tal la hamburguesa? ¿Le gustó la hamburguesa? Habrá que probar también los cócteles. No, tenemos la global. Ah, ya está. ¿Qué tal? Bien. Dígalo. ¿Cuál me recomiendas? El mojito. Ay, mojito. No es echar pa'lanta, chor. Bueno, es mejor medir para que salga perfecto. Así siempre vas a ver bien. ¿Que salga perfecta la gente de aquí o...? Para que guste, que es lo importante. Para que lleve el equilibrio, que esté ahí presente la caña, pero que a la vez pues tampoco sea muy fuerte, ¿no? ¿Qué me recomendas ti que probe? Eu creo que a de fresa. Oye, hai un canutillo. Todo lo que queiras, muller. A canto está o cubate? A un euro. A un euro. E má que festaza temos aquí hoxe, mi madriña. Ibas desfacer botellón a 1 euro a copa.
queixaraste. Cuidado, pero esto... Es verdad, primero refrescamos, después entramos nun calor ao acabar. Nos vamos a tomar aquí un pouquiño máis. Vamos falar aquí con algunha xente, a ver que tal. Se lle gustou ou non. Queima, carallo, isto é para purificar a alma, non? Isto é para purificar alma, espírito, corpo e todo o que dea esta noite aquí en Valga. Levamos 2 anos esperando, 2 anos esperando, que foron moi duros para moita xente. 2 anos que temos que botar todo fora e non hai mellor cousa que a queimada de Valga. Vai por todos vós, por todos vós, por todos nós, arriba! ¡Viva Valga! Vamos a brindar. Salud! Salud! Pouca xente que hai. Non damos feito, non damos feito. Habrá que poñer outra mesa máis, non? A ver, xa nos podías ti botar unha man. É pequena, Vou ter que poñerme eu tamén aquí a servir, Vamos a probar, a ver que tal vai. Vai a empezar a panorama ahora mismo. Esto foi unha auténtica festaza aquí en Valga. Vámonos despedir, estamos ahora mismo aquí ca panorama a tope. Xa vedes toda a xentiña que hai aquí hoxe. E nada, vémonos pronto nas siguientes festas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta no Verán Verán, imos agora coa nosa sección Planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. Hoxe marchamos ata o Concello de Boiro, coñecer o Pazo de Goiáns e os seus fermosos xardíns. O noso guía local é Víctor Barbeito. Boas, benvidos a Goiáns, ao Concello de Boiro. Hoxe atopamos na parroquia de Santiago de Lampón e vamos a facer unha visita á finca e ao Pazo de Goiáns. Finca e o Pazo de Goiáns entra a formar parte do patrimonio municipal no ano 2010, momento no cal o Concello de Boiro firma un convenio de colaboración co Ministerio de Cultura por importe de 4 millóns de euros para adquirir a finca e o Pazo de Goiáns. O Concello adquire a finca e o Pazo de Goiáns con 3 finalidades moi concretas. Unha delas é facer un centro cultural de ámbito local, outro un museo do mar e un terceiro xardín botánico. No ano 2017 se encarga o proxecto de rehabilitación do Pazo de Goiáns, dado que, dende a súa adquisición ata ese momento, había sufrido numerosos desperfectos e estaba prácticamente feito unha ruína, non? Atopámonos dentro do edificio principal do Pazo de Goiáns. O Pazo forma parte dun das iconas do Concello de Boiro. De feito, é un das imaxes incorporadas ao escudo municipal. Finais do século XIX, a propiedade do Pazo se divide entre 2 familias e, co paso do tempo, na década dos anos finais dos 50, principios dos 60, volverá a unhas mans únicas que será don Joaquín Otero Goianes. Don Joaquín Otero Goianes terá ata finais do século XX, momento no cal pasa a mans do Cecosa Hipermercados SL, que será a inmobiliaria, a empresa mercantil a que se lla merca o Concello no ano 2010. Ben, é certo que os momentos de maior auxe a nivel histórico de Goiáns e de poderío se circunscriben un pouco ao que se coñece como a Idade Moderna, máis ou menos dende o século XV, XVI ata o século XVIII, un momento no cal a finais do século XVIII deixa de ser morada dos señores e se convirte, digamos, nun lugar de administración de rentas. Ben, esta forma en L, cando menos está constatada
dende 1753, o catastro Marqués de Ensenada xa fala que o pazo ten forma de L e que contén unha torre. Obviamente non se mantén a sí mesmo dende mediados do século XVIII, senón que se foi sufrindo múltiples reformas. A última é a que se acaba de inaugurar agora, fai uns meses, onde o edificio se someteu a unha gran obra de rehabilitación. Rehabilitación, para o que dicíamos antes, en principio destinada con fins para crear un centro cultural de ámbito comarcal e local e un futuro museo do mar. O Pazo de Goiáns non é únicamente un elemento inmoble con valor histórico ou patrimonial ou incluso arqueolóxico, senón que ten outra serie de valores engadidos. Valores de carácter medioambiental ou incluso valores paisaxísticos. De costas a min, ademais da gran sobreira centenaria, podemos atopar o portalón que dá acceso a un dos dous peiraos que ten a finca. Ademais dese peirao que daba acceso á finca, que daba acceso e servicio aos usufrutuarios da finca, tamén se atopan dúas pesqueiras que son relativamente singulares dentro do panorama pacego galego, dado que para haber as pesqueiras obviamente é necesario que os pazos sean mariñeiros ou marítimos, non pegados á liña de costa. E dame igual. Non me digas máis, non me digas máis, non me digas máis o que está ben, o que está mal. Respiro e miro e penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar. Se chove que chova, se chove que chova, se chove que chova, se escampará e secará. Soportar todo o que hai. Respiro e miro e penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar, que está a chegar. Chove que chova.
Bueno, de contado recibimos aquí no Verán Verán a cantante e presentadora Tamara Pérez, pero antes temos unha cita con Manu Chao. O cantautor congregou en Cambados a 2.500 persoas nun concerto que serviu para poñer o broche de ouro o programa musical e festeiro da Vila do Albariño. Entre o público, un equipo de Canal Rías Baixas. ¿Qué horas son, mi corazón? Te lo dije bien clarito. Permanece a la escucha. Me gustan los aviones. Hola Dani, hola amigos do Verán Verán. Hoxe viñemos ata Cambados. Este verán Cambados tuvo unha chea de actuacións e para rematar este verán, Manu Chao. Me gustas tú, me gusta soñar, me gustas tú, me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer yo? Bueno, de onde venís? De Narón. De Narón, a propósito de ver Manu Chao. A propósito de ver a Manu Chao. E ves a propósito para ver a Manu Chao? Sí, uns amigos viñemos a ver Manu Chao. Mañá marchamos xa. Me gustas tú, me gusta la lluvia, me gustas tú. Vengo de Sevilla. Amigo, Así vale. que Vale, algo me gustará, ¿no? Algo te gusta, pero vienes a propósito a ver Manu Chao. Mío, me lo han regalado ellos. Oh, qué bonito. Desde Sevilla venís toda la familia para ver Toda a la Manu Chao. familia, porque nos gusta mucho. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a Lo hacer? vimos un mogollón de veces, en el Repercusión, en Orense, en el festival y poco más lo he visto. Ellos sí que lo vieron en Santiago y por ahí. Eu fai moitos anos porque o meu pai iba sempre con el no coche, poñeme cancións de Manu Chao, la de Me gustas tú, la de Clandestino e tal, así, la de Maradona. Que nazaches con Manu Chao. Home, é un ídolo para a nosa xente de aquí da Ría. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Cambados, Manu Chao, último fin de semana do verán. Como foi eso para conseguir que viñera Manu Chao aquí? Bueno, a ver, a culminación dun traballo de moito tempo e que, bueno, ademais este ano que era un ano especial despois da pandemia, eu creo que, bueno, digamos que o punto definitivo para que ese programa cultural con moitos concertos tivese, pois, digamos, a aceptación e tamén, pois, ese recoñecemento por parte da xente de Cambados. Clandestino, africano, clandestino, marihuana, ilegal. Como definirías a súa música? Pues bien, ceibe. É unha filosofía de vida, é unha maneira de vivir, é unha maneira de pensar, é unha maneira de crear arte, ele arte. Paz, tranquilidad, buen rollo. E fiesta, e fiesta. Fiesta. Paz e moi boas vibracións. Bueno, de contado presento a nosa seguinte convidada, pero que antes teño que despedir a dos compañeros que rematan hoxe, os bolseiros do Verán Verán 2022, Jorge de Pontecesures e Joshua de Vila García. Parabéns polo voso traballo, por todo o empeño que puxechedes para aprender e por esas ganas tamén de saber cada día un pouquiño máis. E, dende logo, vos poñer un 10, agardo que tamén os vosos profes pois tomen nota tamén da miña opinión e teñades moito éxito no futuro, porque, dende logo, ben que o merecedes. Dito isto, recibimos aquí no programa a unha muller todoterreo que vale para un rote para un descosido, porque é unha muller que é unha maravilla. Contemos con nos aquí no Verán Verán a Tamara Pérez. Que tal, como estás? Mellor imposible, quero vir máis veces. Mellor imposible, ademais, con este día que, bueno, que se está estupendamente aquí, verdad, en Sanxenxo, Sí. para falarse un pouquiño. Estamos encantados e de maravilla. Unha de interior agradece que atraias á praia. Verdade, Sí. porque ti es de Ourense. Son de Ourense, de Concello de Punxín. Aí está, sempre aí con minifundio temos sempre que dicir o noso Hai que tirar lugar pola de, terra, de senón orixe, que- barrer sempre para casa, claro que sí. Bueno, como está indo Verán Verán? Tes moito traballo? Como está a cousa? Pois, por sorte, este verao veu repleto de traballo. Os músicos tamén nos facía moita falta, a todo o mundo, que todos tiñamos moitísimas ganas xa de por fin disfrutar das vacacións. Eu non me podo queixar para nada. Creo que podo falar tamén en boca do meu compañeiro Miguel Araujo, que xa o Sí. coñecedes, porque xa estivemos cantando Aquí nalgúna no outra Verán temporada. Verán, sí, nalgúna temporada, sí. E nada, estamos moi contentos e moi agradecidos con todas aquelas persoas que contaron con o noso traballo. Pretendemos seguir, non se queda no verao solamente, Claro. pretendemos seguir durante o inverno.
Claro, porque ti ademais de traballar na tele, coñecida por todos os nosos espectadores tamén da túa faceta televisiva, es cantante, sempre aí non, como se soe dicir, no bico un cantar, non? Que se soe dicir. Dende cando levas en riba dos escenarios? Pois é que en realidade eu son cantante Claro. que tamén presenta, non presentadora que tamén canta. Primeiro fuches cantante antes que presentadora. Sí, sempre me atraeu moito o mundo da comunicación, o escenario, o artisteo, a farándula en xeral, non? De pequena cantaba, eu tiña clarísimo que quería ser cantante, pero profesionalmente comecei con 15 anos. Sí que é certo que foi un pouco prematura, non? Sí. Porque comecei a cantar nas orquestas, que iso agradezolle moito aos meus pais, pois que sempre me deixaron facer o que me apetecía en cada momento con responsabilidade, evidentemente, e ali empezou a miña andaina como cantante ata agora e non teño pensado deixar de cantar, Esperemos que Podo non. compaxinar todo, por sorte, pero seguir así. Bueno, sempre se di que esta é unha de cantante, unha profesión complicada, con moitos obstáculos. Como foi ese camiñar por esa profesión? A ver, esta profesión é moi complicada, que che vou contar a ti, Dani? Sabes perfectamente que hai momentos nos que igual botas unha tempada que non paras, que non dormes, que non comes, e o millor pois meses un chisquiño máis baixos. Claro. Pero cando algo che apaixoa, penso que merece moitísima pena loitar. Non sei se é o teu caso, pero a min nalgúna ocasión, durante medio segundo, se me veu pola cabeza eso de vou non deixar, vou tirar a toalla, pero claro. Así como veu, marcha, porque non estou disposta. Creo que o que merece a pena ter, pois tamén merece a pena loitar por elo, e pretendo non é un camiño de rosas, pero é o que me gusta, é o que nos gusta, e seguiremos aí. Hai que sufrilo moitas veces, claro. É o que hai, mais hai que sufrilo entre comillas, non? Porque ao final gústanos e disfrutámolo, e penso que non deixa de ser como outros moitos sectores, no que a cousa tamén está complicada e non che queda outra máis que seguir adiante. Decíasme agora que estiveches aí nunha etapa no mundo das orquestras, que claro, Sí. é un lugar estupendo para a formación dos nosos cantantes, non, especialmente aquí en Galicia. Como lembras aquela etapa? Pois parte do que son hoxe é gracias a toda esa etapa, porque eu estuve xa che digo, comecei con 15 anos, xubileime pronto, aos 22, retireime da verbena. Aí nin os futbolistas, Sí, porque é un mundo que absorbe moito, é puramente estacional, sobre todo, claro. Encima se te metes nunha orquestra de todo ano, cando non traballas ensaias, pero non cambiaría por nada esa aprendizaxe, porque che exixe ser un artista versátil, tes que cantar, tes que bailar, tes que comunicarte, ao final estás entretendo as persoas que están na festa. Bueno, xa che digo, creo que medrei moitísimo nesa etapa e todavía sigo conservando esa aprendizaxe. Bueno, tamén, ademais do teu paso pola tele local e cos compañeros de Telemiño en Ourense, sí. Tamén te vimos, claro, participando nos recantos do luar. Foi ese momento, non? No que se xuntou a música coa túa faceta televisiva. Podemos dicir que foi o teu gran trampolín, non? Sí, a televisión local de Ourense foi o meu máster. Ese é o meu traballo, o meu máster. Sí que é certo que non tuveron nada que ver, recanto o xorde cando eu tiña 19 anos, máis ou menos, con 23 foi que comecei na televisión, xurdeu esa oportunidade, eu agárrome, cando algo me gusta moito, agárrome aí como mexilón á rocha, e intento nutrirme ao máximo desa experiencia. Estou moi agradecida coa tele de Ourense, a televisión local, porque hai que facer un pouco de todo, obrígate tamén a desenvolverte en diferentes ámbitos, vamos, non podo estar máis agradecida por eses 3-4 anos que estuve traballando ali, desempeñando diferentes labores. Bueno, dende hai uns cantos anos copresentas o programa Bamboleo, que tamén leva aí máis que consolidado na grella da televisión galega. Sí. Claro, liderado por Piñeiro, como é traballar con el, con toda unha estrela, con todo un referente deste mundo? É un privilexio. Eu remontome ao meu primeiro día no Bamboleo, que xa pasaron 4 anos e pico, min madriño, o tempo boa que maiores estamos. Eu sí que é certo que, aínda que xa levaba moitos anos diante das cámaras, pois sempre te impón un pouquiño empezar nun novo proxecto, claro. Unha zona pois que non é a túa zona de confort, que é algo novo, pero eu vi a Piñeiro e decía, isto é empezar o partido gañando 5-0. Si hai algún problema, sei que me vai rescatar. Entón, sí que agradecía moito velo, porque me daba moitísima tranquilidade, tanto con el como co resto dos compañeiros, os que están diante da cámara e os que están detrás,
encántame traballar e ojalá que perdure aquí Claro e que noutros sí. moitos proxectos que poidan vir. Bueno, se por algo te caracterizase pola túa naturalidade, sempre sorrindo, moi positiva, non? A hora Ai, gracias. de sair en pantalla. Supoño que tamén recibes despois o cariño da xente por esa forma de transmitir e de coarte, non? Nas casas dos espectadores. Sí, pois é moi bonito, a verdad. Porque, aparte, hoxe en día coas redes sociais é moi fácil poñernos en contacto, non, coas diferentes persoas que nos apeteza. Eu agradezo especialmente as persoas tanto que coñezo como que non vin na miña vida e que sí que me din que lles chega pois esa parte que me estás mencionando e que de verdad para min é o máis importante. Agradezo moitísimo que me digan esas cousas. Bueno, e ademais que eu non o sabía, investigando para preparar esta entrevista, entereime de que tamén traballas no mundo da dobraxe. Como Sí. te metiches aí? Contame. Porque sempre me gustou traballar coa voz. Traballar coa voz encántame. Canto, comunico, estou diante Claro. das cámaras, que me quedaba? Pois a locución e a dobraxe. Encántame, gustame un montón. Aparte, o tema da interpretación sempre foi unha asignatura pendente. Fixen cursos, intentei formarme nunca dun xeito profesional, é dicir, non fixen ningún ciclo, nin ninguna Sí. carreira, nin nada deso, pero sí que invertín en cursos de formación e demais. Apetecíame, gústame moito e pois fora cousa dun ano que estou traballando pois películas, series, animación, documentais, un chisquiño de todo. Pareceme súper complicado, bueno, xa a interpretación Sí. pareceme imposible, pero pareceme incluso máis difícil a dobrar, non? Porque é darlle voz a un corpo que non é o teu, pareceme Sí. moi complicado. É que realmente aí non eres nin Dani nin Tamara, tes que ser a Claro. persoa que estás vendo na pantalla. A ver, desto poderíache falar xente que leva toda a vida. Claro, Eu, ao aparte final, cos grandes non que temos da dobraxe aquí en Galicia, non? Si eu teño sorte que en todos os sectores estou con xente mellor, dun nivel moi superior, e eso para min é aprender constantemente. Deso poderíanche falar longo e tendido pois moitos dos meus compañeros e compañeiras. Eu o que che podo dicir é que sí que é complicado. Eu dende fora decía, buah, quero facer dobraxe, pero que difícil é sincronizar. E agora É o que digo, penso o eu, da claro. sincronía, vamos, é o último, entre comillas, é a Fíxate. interpretación, é esa intención, é ir cos xestos, coa intención e con todo o que che está dicindo pois a persoa a que estás dobrando. E despois a min pásame que outro día me fun super mal do estudio porque tuve que gravar unha secuencia realmente traumática. Eu estaba me agarrando a atril cunha tensión enorme e estuve todo o día con ese mal Sí, con corpo ese- de ser eu esa persoa, non? Bueno, pois é bonito tamén meterse en diferentes peles. Bueno, xa dicíamos que aparte de traballar na tele, de traballar na dobraxe, o teu tamén é a música nese dúo que tes aí con Miguel Araujo, Soul and Roll. Sí. Contanos que ofrecedes nese proxecto, que por certo, como ti ben dicías, puidemos ver nalgún momento en pasadas tempadas aquí no Verán Verán. Sí, pois creo que o noso punto forte e o que máis lle gusta a xente é esa cercanía que temos co público, non? O noso que pretendemos ao final é que disfruten, que canten, que bailen, que non teñan vergonza en disfrutar desa tarde ou, bueno, desa noite de música en directo en cuestión. E facemos un chisquiño de todo. O que máis nos gusta a nós, bueno, pois o blues, o soul, o rock, pero claro, o que máis demanda a xente pois é o pop, as cancións típicas de toda a vida que pasan de xeración en xeración e que non poden faltar en ningún concerto. Eses temazos, non? Dos 80, dos 90, que ao final a xente ponse a bailar e Home, non hai quen os pare, non? Claro, que vas a unha festa, a calquer concerto, a calquer evento e queres desinhibirte e pasalo ben. Entonces, son cancións que sí ou sí teñen que ir no repertorio. Bueno, despois tamén nos adaptamos, non é o mesmo estar nunha boda, Claro. que nun café, que unha Se non haces celebración. un vermú por la noite, por Claro, exemplo, para non? un concello, depende do evento, pois adaptámonos tamén o que demanden. Supoño que este verán por fin foi movido despois de todo o complicado que tivemos que vivir nos últimos veráns polo tema da pandemia. Supoño Sí. que agora xa hai a toda mecha, non? Por sorte, sí. Ademais, tamén falando con outros compañeiros ou observando o traballo que teñen, creo que foi moi bo para todos ou para a inmensa maioría. Foron estes 2 anos pasados, nos, por exemplo, traballamos durante todo o ano, pero 2020 e 2021 era xullo, agosto e cerrar o chiringuito ata o ano que ven. Este ano, por sorte, a cousa xa se foi movendo desde febreiro, marzo, e agardamos que o siga facendo porque é o que pretendemos. Bueno, ademais de Soul and Roll, tamén tes a túa carreira en solitario con nome propio, Tamara Pérez. Sí. Supoño que o proxecto máis teu, non? Máis o teu xeito. Que diferencia Soul and Roll das interpretacións das cancións de Tamara Pérez?
A ver, ao final, Tamara Pérez tamén é soul and roll. Somos os dous jefes, 50-50, non nos peleamos, e ambos aportamos, non, o que queremos facer, pero solo fai falta que nos vexades para que comprobedes que somos dous estilos completamente diferentes. Eu son máis calmada, ainda que me mola o hard rock, e Miguel, pois, esa parte máis fervente. Xa lle mete máis caña aí, non? Claro, do dúo. Eu en solitario, pois, mira, agora tamén estou escribindo, facendo cancións que durante o inverno, que espero ter algún fin de semana un poquinho máis libre, pois traballar nelas, producilas, gustame moito a canción de autor e, bueno, pues por aí irán os tiros. O sea, que tamén compós as túas propias cancións, Sí. que eso tamén é unha parte moi complicada, non? Sí, pero bueno, o sea, vamos a ver, tampouco son aí, o sea, Bueno, fago bueno. que podo. Sí, pero sí que me gusta moito porque ao final, aínda que lle bote así algún delirio de ficción e algunha pincelada de mentira para musicar poemas ou musicar historias, é unha forma de expresarme e de liberarme que me gusta moito. Bueno, Falamos, por exemplo, dunha das túas últimas cancións, Sinfonía de Amor. Como non la podes presentar? Cal é a historia que hai detrás de Sinfonía de Amor? A historia, empezamos con Samuel Bujía, este compositor da Coruña puxose en contacto conmigo, que lle agradezo moitísimo, para propoñerme poñerlle voz a unha das súas cancións. Estivemos escoitando un amplio repertorio porque ten moitísimas cancións no caixón. Gustoume Sinfonía de Amor, era unha das que máis adaptaban ao meu estilo máis desenfadado e pop, e puxémonos a traballar nela. É unha canción de amor, dese amor adolescente, de maripositas en el estómago, eso que cumpría recuperar a veces coa idade. Claro que sí. Pois, sí, gustoume moito poñerlle voz a esa canción. Bueno, tenemos oportunidade porque imos despedir o Verán Verán desta semana precisamente co videoclip de Sinfonía de Amor, pero antes de darlle paso a esa canción, eu queria te preguntar, máis alá de compoñer algunha canción nova no inverno, se tes algún proxecto máis que teñas aí en mente, algo así de cara ao futuro, que nos poidas avanzar, porque estas cousas moitas veces non se poden contar. Claro, o meu proxecto máis inmediato é seguirme formando, seguirme nutrindo e seguir peleando por intentar conseguir máis oportunidades, que xa sabes perfectamente que neste sector é traballar día sí, día tamén, insistir, persistir e non tirar a toalla. Así que nada, pretendo seguir facendo o que estou facendo, con sorte, agora en setembro retomamos Bamboleo. Setembro tengo poder de poñer a cada persoa no seu lugar, Sí, sí. eu volvo a casa, volvo a miña zona de conforto, o plató de Bamboleo, pero seguirei traballando, bueno, pues para seguir, bueno, sumando experiencias. Pois nos que te vexamos, Tamara, como sempre un placer recibirte no Verán Verán, imos darlle paso a esa fermosa canción, esa Sinfonía de Amor que nos presenta Tamara Pérez e coa que aproveitamos para despedir o Verán Verán desta semana, como sempre, graciñas por estar aí do outro lado. Quédanos, xa sabes, a tradición oficial do Verán Verán, que é brindar con oso viño de referencia. Graciñas. Quizás con otro seré más feliz, habrá un sitio mejor que aquí, alguien más me enseñará a sentir. Da igual, no te quiero cambiar, contigo vuelvo a respirar, fuiste hecho para mí, especial, y ahora vuelvo a vivir por ti. El silencio se terminó con el sonido de tu voz. Mi corazón late al ritmo de tu canción. Eres la melodía que quiero cantar, sinfonía de amor. No sé por qué me siento así cuando estás junto a mí, el mundo vuelve a sonreír y sé que esto durará. Quiero conservar tu amor.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.